Ahora, bo día. Imos pasar logo a dar conta dos acordos de Xunta de Goberno e poñome vos expor para calquera cuestión que logo querades preguntar sobre os mesmos ou sobre outro tipo de cuestións de ámbito local ou nacional ou internacional. Empezamos ca orde do día, que onde os primeiros puntos son, como sempre, da área de espazos cidadáns, vencellado a cuestión de licencias. Hai pois unha licencia para unha reconstrucción e ampliación dunha vivenda unifamiliar na Rúa Escultor Ferreiro. Tamén hai unha licencia para unha parcelación en Camouzo e para unha segregación na Sionlla de Arriba. Hai tamén unha licencia para unha segregación na avenida Mestre Victoria Míguez. Logo hai unha proposta tamén do Concello Delegado de Espazos Cidadáns relativa a ampliación do horario de peche nunha hora solicitado pola Asociación Hostelería Compostela para determinadas datas. Sabedes que isto ten unha tramitación previa autonómica onde se autoriza e nos ratificamos en Xunta de Goberno e aumentaríase unha hora de peche na Semana Santa do 12 ao 21 de abril e logo tamén na ascensión do 29 de maio ao 2 de xuño. Hai tamén a aprobación inicial do que foi unha tramitación de modificación puntual do plan especial para o desenvolvemento do Sistema Xeral de Equipamento Deportivo na área deportiva de San Lázaro. Esta modificación puntual era necesaria para acoller o proxecto do que se ten falado en outras ocasións, que é o da cidade da Raqueta, e o que hoxe se aprobou en Xunta de Goberno é a aprobación inicial desa modificación para poder dispor dunha zona dun equipamento a carón do estado de San Lázaro para poder ubicar ali a futura infraestructura en caso de viabilizarse da cidade da Raqueta. Hai tamén unha aprobación dun adendo convenio entre o Concello de Santiago e Vicecorsa para aumentar o financiamento da construción que xa se está a executar un aparcadoiro municipal na parcela de Cun da Sionlla. Sabedes que este é un aparcadoiro de financiamento privado que tiña un orzamento de 400.000 euros. Detectáronse unha serie de erros nas medicións do proxecto e, polo tanto, un aumento do custo do proxecto que é asumido pola empresa propietaria, por Vicecorsa, cun aumento orzamentario de aportación de 34.000 euros aos 400.000 euros iniciais que aportara. Hai tamén varias devolucións de fianza da área de María Rozas, en este caso do Servicio de Xestión e Desenvolvemento das Escolas Municipais do Verán, o Programa Municipal de Conciliación do Departamento de Educación e Cidadanía do Concello de Santiago de Compostela. Hai tamén unha modificación puntual dun contrato que ten o Concello de seguro para a cobertura de riscos patrimoniais persoais e da responsabilidade civil derivado do uso de vehículos endomotor que integran o parque móvil. Isto modifícase cada vez que hai algunha variación no parque móvil, en este caso a incorporación de dous vehículos e, polo tanto, unha modificación puntual. Aprobouse as bases da convocatoria dos premios vencellados o evento da SELIC, da Semana do Libro de Compostela. Este é uns premios que se veñen celebrando nas últimas edicións e autorizase un gasto de 7.500 euros para estes premios de creación literaria vencellados a SELIC que foron aprobosos en Xunta de Goberno. Hai tamén varias aprobacións de convenios que figuran no orzamento prorrogado entre o Concello e o curso Universitario Internacional de Música en Compostela por 5.000 euros, a Asociación Cultural Ogalo por 2.000 euros. Apróbase en Xunta de Goberno o proxecto de zona cuberta de usos múltiples en Santa Marta. Sabedes que se foron aprobando en algúns casos os proxectos, en algún caso inicio de licitación en varias parroquias. En este caso a acción é unha zona cuberta de usos múltiples en Santa Marta que ten un custo de 136.790 euros e o que é a aprobación do proxecto. Aquí todavía non se inicia a licitación porque ao estar o orzamento prorrogado pois hai que ir cos correspondentes modificativos de crédito para poder viabilizar o proxecto. Hai tamén a aprobación do campamento de verán con actividades náuticas organizado pola Concellería de Mocidade en xullo de 2019. Hai tamén a aprobación do convenio entre o Concello e o Club de Atletismo Fontes do Sar para o desenvolvemento da carreira popular noturna do Saniago 10 kilómetros con un custo de 12.000 euros para o Concello.
Hai unha proposta de Xanduro, que ten as competencias delegadas en asesoría xurídica relativa a interpoñer un recurso de apelación contra unha sentencia do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 de Santiago e que ten que ver con reclamacións feitas por o bufete de abogados que levaba asesoría xurídica de cantidades económicas ao marxen da tarifa plana que tiñan por prestar os servicios xurídicos e que foron agromando unha vez que remataron a prestación do servicio. Non teño aquí os datos en concreto de que cantidade se recurre, pero logo Inés pode buscarvos e decirlo. O que si sei é que eran unhas facturas que foron rechazadas por intervención, por non estar ben os conceptos e parece ser que o xuiz estima parcialmente, entón o que se fai é recurrir a sentencia. Hai tamén varias dacións de contas de sinaturas do convenio entre o Concello de Catlón para actividades de formación en materia de seguridade viaria, polas xornadas de seguridade viaria que se organizan en Amio. Hai tamén a sinatura do convenio entre o Concello, a Xunta e o Sergas sobre a cesión ou comunicación de datos de carácter persoal necesarios para determinadas tarefas de persoal das unidades asistenciais de drogodependencias, que é cesión de datos, vencellada ao MAT, tamén de outros convenios que xa se teñen presentado entre o Concello e o SC para exposicións e actividades sobre prácticas culturais de visitantes e habitantes de Santiago. E logo temos varias cuestións de urxencia, un recoñecemento de obrigas de varios pagos por publicidade institucional en medios de comunicación e uns recoñecementos extrajudiciais de crédito por actividades desenvoltas en centros cívicos e no centro Xove e tamén polo pago que o Concello lle fai á Sociedade Municipal de Titularidade Pública TUSA polas oficinas do PAM, onde está ubicada os departamentos de obras. Hai unha aprobación da xustificación do convenio entre o Concello e a Fundación Refugio Animais do ano pasado e tamén se deu conta da sinatura do convenio entre o Concello e Don Bosco polo Voluntariado Europeo 2019 sin custo económico. E estes son os acordos da Xunta de Goberno. Calquer cuestión sobre os mesmos, calquer dúbida é o momento, senón logo imos, como sempre, asuntos locais e asuntos de outros ámbitos. Poño vos a dispor. Dende xa, vamos ben de tempo, teríamos uns 20 minutos, así que son todos. A zona cuberta esta de usos múltiples en Santa Marta, onde... Eu creo que é nunha parcela que hai ao lado do Centro Sociocultural de Santa Marta. Era unha demanda da propia Asociación de Veciños, xa trasladada nos últimos 2 anos de maneira reiterada e ademais coido que foi un dos proxectos vencellados a orzamentos participativos que resultou elexido. Os últimos orzamentos participativos. Perdón? O proxecto. O proxecto? Sí. Pero ten que ir ainda un modificativo, entendí, non? Sí, hai algunhas zonas cubertas que xa iniciaron licitación en varias parroquias, nomeadamente o rural. En este caso, o que se fai é aprobar o proxecto e logo habrá que buscar os fondos nos modificativos. Pero, bueno, moitas veces traen antes os proxectos a aprobar antes de iniciar a licitación, como é neste caso, e supoñemos que terá que ir logo un modificativo para iniciar a licitación, unha vez que se busquen os fondos. Pois non xo podo decir, Rosa, porque me consta que se está traballando en varios. De feito, outro día informei o remate da sesión, como ben recolliche, desde que o mellor non era o último pleno extraordinario, porque se está a traballar en varios modificativos. Entón, depende un pouco dos ritmos de traballo do Departamento de Área Económica. No último pleno ordinario se aprobaron 5. En caso de que se poidan tramitar, o que se falou cos grupos é que se convocaría unha sesión extraordinaria, seguramente en horario de mañán, porque normalmente suele haber amplios consensos sobre os modificativos para viabilizar a acción de goberno, pero non se podo decir, constame que se está a traballar en varios e supoño que este será un máis, non o sei, se antes de que remate o mandato poderás iniciar a licitación, non o sei.
Alguma cuestión máis sobre acordos de Xunta de Goberno? Non? Outros asuntos? Dime. Bueno, pois a verdade é que é unha moi boa nova, non? Independentemente do contexto, eu creo que Orbital ben paga unha selección, sobre todo cando é unha infraestructura que se leva traballando dende hai anos, que parecía encamiñada e que nos últimos meses entrou nun período de incerteza porque na proposta de orzamentos que se fixera do Estado para o 2019 non figuraba o financiamento que sí que figuraba en orzamentos anteriores, non? O feito de que o proxecto este rematado e a nos xa se nos informou na xuntanza co Ministerio no outono do ano pasado e o feito de que agora se está operando con orzamentos prorrogados onde sí figuraban esas cantidades, pois permitían a posibilidade de iniciar a licitación, non? Dende o Concello se ten solicitado, dende a acción de goberno en varias ocasións ao longo destos meses esa petición, ten existido tamén un acordo da corporación coido que impulsada por unha moción do Partido Popular, tense trasladado e, polo tanto, a valoración de que se inicia a licitación é positiva, non? É dicir, hai que ver en concreto que licitación se vai iniciar. Eu creo que polas cantidades sería a conexión da AP9 ca 54 e co polígono. Faltaría outra parte comprometida que é o coñecido como Orbitaliño, que sería dende o polígono da Sionlla a Nacional 550, que o que pecharía pois toda a conectividade da zona norte. Bueno, creemos que con ese acordo que quede desbloqueado polo menos a garantía de execución de outra gran infraestructura en Santiago e é positivo, preocupábanos non só a nós, eu creo que era unha preocupación de cidade que xa se trasladara no seu momento no foro cívico, no club financiero, en determinados ámbitos e eu estou contento de que se inicie a licitación, non? Eu creo que levábamos moitos anos de debates de grandes infraestructuras, a intermodal se está a executar, a ampliación da AP9 e a conectividade ca Cidade da Cultura está executada, a variante Aradas de competencia autonómica executouse e quedaba a espiña aí dese Orbital que xa se redactara o proxecto, xa había disponibilidade de terrenos, xa había consignación orzamentaria e o feito de que se inicie a licitación é unha boa nova e damos por invertido o esforzo de todas as institucións, tamén do Concello e de todas as sensibilidades porque eso acontecera e ben contentos. Logo, outras valoracións sobre o clima, o momento, eu dounas por ben investidas porque que engañe a cidade. Entón, me parece moi ben e ben, unha moi boa noticia. Estamos moi satisfeitos no Concello. Sorprendeu entón que fose así? Nos tiñamos o compromiso de que se iba a licitar co orzamento prorrogado, pero a verdade é que tiñamos a dúbida de se iba a poder facer unha licitación de máis de 20 millóns de euros, porque son 20 máis IBE, pois agora mesmo neste tramo final, non? Entón, dito isto, máis alá diso, a mí pareceme maravilloso. É dicir, estamos a falar dunha licitación en estes momentos dun goberno central do Partido Socialista cun orzamento prorrogado do Partido Popular, non? Que engaña é Santiago de Compostela. E, sobre todo, é que era moi importante, é que non é só a conectividade da AP9 a 54 o polígono, non é todo o desenvolvemento do Polo Norte tamén industrial, é a mellora da conectividade dunha zona privilexiada, porque poñer un polígono como o do Concello de Santiago conectado pois a Autovía de Lugo, conectado a AP9, conectado a Nacional 550. Eu creo que era a peza que faltaba dese periférico de Compostela dende a época de Estévez e o feito de que se inicia a licitación. Bueno, foron moitos anos de reuniones, de peticiones con Ana Pastor, con De la Serna, co equipo de Ábalos e danse por ben investidos, non? E constame que a Xunta tamén fixo esa petición, constame tamén que o club financiero ten sido moi vehemente con eso, tamén o foro cívico, o resto dos grupos. Bueno, eu creo que era unha infraestructura de cidade que vai máis alá das posicións políticas e era unha necesidade e é de xustiza que se licite. O demais,
non entro en interpretacións porque o dou por ben investido o feito de que se licite. O candidato socialista debe dicir que mantivo contactos últimamente con diversos responsables para que acabase chegando isto ao Consello de Ministros e saíse xa. Que non coincidiu con vostede en ninguna reunión, nin que tampouco tiña noticias. Eu nestes momentos teño a representatividade institucional, ele é un candidato dun partido político non ten representatividade institucional. Eu, cando que irades, sacamos o número de viaxes a Madrid, as xuntanzas polo orbital, as reunións con 3 equipos de ministros, as peticións públicas dentro do Concello, por escrito dentro do Goberno, dentro dos acordos plenarios. Eu sei que vivimos tempos nos que todo o mundo se quere colgar medallas. O señor Bugallo, para poder colgalas, ainda ten que gañar a alcaldía. Nos, evidentemente, facemos un traballo institucional con seriedade en todo que ten que ver cas grandes infraestructuras. Aquí había grandes infraestructuras das cales se va debatindo 20 anos e que maioritariamente están executadas ou encamiñadas. Si el chega ao final da festa e quere decir que organizou a festa e que apagou, pois, bueno, pois está a credibilidade de cada quen. E en todo caso, se fixo algo e intentou botar unha man como votaron sectores da cidade, o goberno ou a propia Xunta de Galicia, pois se lle agradece porque aquí non sobran mans. Agora ben, bueno, eu creo que eu non valgo para colgarme medallas que non merezo. Outros, polo que parece, sí, pero como todo vale estos meses, pois alá está eso. Alguna cuestión máis? Alguna pregunta? Outra cuestión. Ten decidido xa quen vai votar? Ten decidido xa quen vai votar nas xerais? E ti? Ti? Eu tampouco. Non, como din que o voto segredo, é que eso que me ensinaron meus pais dende que era pequeno, entendo as posicións políticas dos espazos e tal, pero bueno, como vexo que agora hai unha excepción e parece que de dominio público que vai votar cada quen. No, eu creo que eu estou fora dese debate e podesmo preguntar hasta o propio día da votación porque non penso responder, non? Eu creo que vai máis alá de calquer cousa que eu voto ou deixe de votar. O que si teño claro é que estou centrado nunha campaña con Compostela Aberta para volver a gañar o goberno da capital e que en maio vou a votar por Compostela Aberta. Alguna pregunta máis? Alguna cuestión? Moi ben. Bueno, pois nada, pasade unha boa finde.